Cando abrín o caixón da esquerda, comprobei que a miña busca finalizara. Alí, guardadas nun coqueto álbum de tapas dun vermello decolorado, estaban as fotos que amosaban a vida da avó Rosalía antes de casar. Fotos de familia, cos que debían ser seus pais e irmáns, fotos cun grupo de amigas, e tamén fotos individuais, a maioría retratos dos que antes se chamaban de estudio. E si, contemplalas supúxeme unha conmoción, como se de repente alguén me trasladase no tempo, me arranxase con outras roupas e outro peiteado e me deixase diante do ollo voraz da cámara. Foi como verme nun espello, só que o espello refletía outra vida distinta. Aqueles ollos eran os meus, e tamén a boca, e o óvalo da cara. A expresión podía ser diferente, mais Sebastián tiña razón. Os azares xenéticos fixeran de min unha copia física case exata da miña avó Rosalía. Era extraño recoñecerme naquelas fotos dun tempo pasado, pois tendemos a pensar que somos únicos e irrepetibles. E sí, claro que o somos, mais non no aspecto físico. Sempre hai algúns familiares, ás veces remotos, que perviven en nós a través dos nosos trazos, como se nos agasallasen cunha herdanza á que non podemos renunciar.